O xeoparque representa unha maneira de dar a coñecer, de valorar un recurso que era coñecido na comunidade científica, pero totalmente descoñecido para a poboación e para a sociedade deste territorio, non? Pero creo que tamén é a oportunidade para que as persoas que vivan ou teñen algún tipo de actividade económica neste territorio se vexan beneficiadas, porque os xeoparques están pensados para a xente do territorio, non para a xente que vamos recibir, sino a xente que vive aquí, no que sexa a primeira beneficiada, está pensada para a xente. A xeoloxía para min agora mesmo é un todo. Creo que a maneira máis perfecta, non?, que existe para á vez coñecer un lugar. No caso do xeoparque, a xeoloxía é importante, pero non o é todo, e sen dúbida hai moitas maneiras diferentes de poder vivir o xeoparque. Gústame vivir aquí porque a vida aquí é máis sinxela, máis simple, máis natural, máis lenta, máis profunda, máis auténtica. Pois o medio rural é unha forma de vida, unha forma de disfrutar do entorno, de vivir máis lento e aproveitar os tempos para disfrutar do pequeniño, das pequenas cousas. Coñecernos todos, ter unha cercanía que non se obtén ao mellor nunha cidade. A xente é moi acolledora, todos nos coñecemos, todos nos botamos unha man nun momento que o precisamos. Cada vez hai máis futuro no medio rural. Eu sempre quixen ser mariñeiro desde pequeniño. Todos os días antes de salir, pois, viñamos a San Antonio ou vas á punta do muelle e miras. Entonces que aí é cando che fala o mar. E che di, hoxe vai pa nordeste, hoxe vai pa Vendaval, tal. Tes que acordarte de aquel día que non che os deixou coller en aquel sitio e hoxe che di, hoxe podes ir alí. Tal, entonces tes que facerlle caso. Ou mismo te din, hoxe non veñas. Tengo mucha suerte de vivir en esta zona. La tranquilidad que te da esto, respirar un aire limpio, poder evadirse del ruido, me parece como un sitio único. O medio rural non é que sexa duro, pero é diferente. Estás rodeado de natureza, dá unha tranquilidade inmensa. O xeoparque é un valor que temos aí que hai que dar a coñecer. Que dar a coñecer, mas hai que respetalo ao mesmo tempo, hai que coidalo, non? Cando se empeza a coñecer a natureza, empezas a valorala. As cousas as comezas a valorar máis, efectivamente, cando as entendes. O noso planeta, dende o punto de vista da súa composición, é como pensar nun ovo cocido. A casca do ovo representaría ese lugar que vivimos, que é a codia terrestre. A clara representaría o que chamamos o manto e a parte máis interna, a xema, representaría o núcleo, e as proporcións serían bastante semellantes ás que tería o noso planeta. Nesta zona, unha serie de acontecementos xeolóxicos posibilitou de forma moi excepcional e moi pouco habitual que esa parte do interior do planeta fora arrastrada e levara hacia zonas máis superficiais do planeta. Esta zona é un escaparate do interior do planeta colocado na superficie. A miña terra eu penso que ten que ser lembrada polo terreo montañoso que temos, por ter aquí un paisaxe un pouco diferente a outras zonas, non? Cas súas rocas, valles, montañas e demais. Meus pais eran agricultores e despois con 15 anos pois empleeime nun lavadero dunhas minas. Barrenábase dinamita e sacábase pa fora, sacábase o menos posible de material. E foi unha experiencia boa porque significaba pois que iba a ganar 4 pesetas, pero naqueles tempos eran moi necesarias. O toelo, as peridotitas, as eclositas, serpentinitas son rochas moi singulares porque procederían de zonas profundas do planeta comprendidas entre os 45 a 100 km de profundidade, algo que lóxicamente as fai excepcionais que se atopan agora neste lugar. Ter unha zona cunha xeoloxía tan singular leva da man que as plantas que se desenvolven a partir do solo, non?, que é a degradación natural das rochas, fan que teñamos pois eso, unha flora moi singular, ata o punto de ter especies endémicas, nalgún caso únicas no mundo, para poder contemplar. Si a terra pa min. A terra pa min é, non sei explicarme o mellor como eu quixera, pero é vida, é todo. Da terra salen as leitugas, tomates, nos cultivamos patacas tamén, cebolas, algo de allo, pero sobre todo unha gandeiría no medio da montaña cando non é o máis normal, non? Procuramos que sexa todo o máis natural posible e obtelo nós. Basicamente, todo. Pa xente de cariño o mar sempre foi o medio de vida. O mar para min é todo. É bonito e duro. O mar é quen me deu o sustento durante moitos anos. Deu unha vida e con eso criei aos meus fillos. Iba ao mar, ganaba cartos, xa vendía os percebes e compraba costilletas. Es como un mundo aparte en el que no sientes esa gravedad que sientes cuando estás en tierra. Como si pesaras menos dentro do mar. O mar representa para min a liberdade. O planeta sempre intenta acadar un equilibrio. Os ríos van desgastando o noso terreo, as montañas, coa idea de conseguir que todo ao final se desgaste de unha forma homoxénea e de feito pensamos que o futuro do planeta pois será unha esfera perfecta, totalmente limada, totalmente desgastada, cuberta dunha fina capa de auga. Coma un libro. Un libro para min é unha ventana ao mundo. É onde gardouse desde que se inventou a escritura a sabiduría humana. Un libro para mí es cultura, aprendizaje, reflexionar. O libro é unha forma de aprender, é unha forma de enseñar, e de viaxar sin salir do sitio, e de ter conocimiento sin ir á universidade. O libro enseña moito. Eu penso que o que máis atrae da xeoloxía é esa maneira de poder ler na paisaxe, non? Entender o porqué das cousas. Todo ten un sentido, todo creouse de algunha maneira e nós pois, intentamos descifrar esa linguaxe que ten o planeta deixado nas rochas co paso de millóns de anos e entendemos pois, esa información, non? Pode ser como un libro xeoparque, por que non? Cada lector pode imaxinar a mesma historia de diferente maneira. Cada estrato de cada pedra pode ser unha páxina. O xeoparque, de algunha maneira, o que pretende é que ese patrimonio natural, cultural, inmaterial, Sexa con el unha ferramenta, no, de desenvolvemento para este territorio, esta zona tan singular na que nos atopamos. Estamos rodeados de mar, con fondo unha montaña. Non temos presa por chegar a ningún sitio. Que hay que pensar que somos unos privilegiados y que estas zonas no se encuentran en cualquier parte. Que tes unha liberdade que ao mellor non tes noutra zona. Creo que é moi importante cambiar a visión, non, dos lugares. Cariño. Cedeira. Cerdido. Moeche. Ortigueira. San Sadurniño. Valdoviño.